Bueno, xa para ir rematando esta xornada de clausura da Camelia, decir que, bueno, este ano, este certamen, pois, ademais de ser importante pola Camelia, non, pola flor das Rías Baixas, é importante porque empezamos a salir dun túnel tamén importante, non? Estuvemos 2 anos sin poder facer ningún tipo de actividade prácticamente, e esta é a primeira actividade que facemos con normalidade xa, non? Desde o Concello de Soutomaior. Fixemos os carnavales así un pouco lights, e esta é a primeira que facemos. A seguinte, por suposto, será a Festa da Ostra, que a faremos tamén xa con toda a normalidade, pero xa centrámonos aquí, e eu quero agradecer profundamente o traballo que fixestedes todos e todas as expositoras, porque realmente notase que hai cariño, que hai mimo e que hai moita paixón pola flor. Quero resaltar o gran traballo que basicamente ademais son de mulleres. Teño que dicir que aquí os homes non aportamos demasiado nestas exposicións. Hai algúns, hai excepcións, pero basicamente sodes todas mulleres, o cual di moito do cariño que lle tendes a esta flor das Rías Baixas. Quero agradecer moito, por suposto, a participación dos colexios e dos comercios, pero, de verdad, a implicación dos nenos e das nenas é sempre fantástica, e se lle ve unha ilusión sempre por traballar con esta flor que realmente nos dan ese ánimo para que sigamos celebrando este certamen. Eu, para finalizar, quero hoxe acordarme de moita xente, non? Quero acordarme de moita xente que quedouse atrás durante estes 2 anos, pero quero acordarme dunha en especial. Quero acordarme do noso amigo Salvador. Salvador foi un home que desde o primeiro día estuvo sempre ao carón de Lelita, como todos sabedes, verdad? Pero foi unha persoa que estuvo sempre cun mimo, cun cariño e cunha tenacidade peleando por este certamen. Eu quero acordarme del porque non sería xusto que hoxe desde aquí non nos acordáramos desta persoa tan relevante durante estes anos no certamen. Nada máis, imos a proceder xa á entrega de premios. Eu creo que os premios neste certamen creo que non é o máis importante, non? Porque os premiados sodes todos e todas, porque o traballo que facedes ten que ter premio para todos. Pero, bueno, é unha tradición que temos. Igual en anos vindeiros cambiamos o formato para que non haxa, digamos, xente que se sinta que non chega a ese nivel que o mellor outros poidan alcanzar, e, polo tanto, eu, de verdade, de corazón, dou-vos as gracias a todas e a todos, e espero que no ano que ven poidamos repetir, se cabe, e con mellor tempo, porque é unha desgracia, a verdade, que hoxe nos tocara este día, pero esperemos que para o ano que ven poidamos todos, e estemos todos aquí, poder celebrar xa a 21 edición deste certamen. Moitas gracias, e de verdade, de corazón a todos.